Unha electrobomba sumersible, un xerador de electricidade portátil, unha torre de iluminación e un kit de balizamento e sinalización. Eses son algúns dos materiais incluídos neste remolque, un novo equipamento co que conta dende hoxe a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil co obxectivo de axilizar o seu traballo. A facilidade que nos dá isto é o poder ter todo de conxunto e poder marcharnos nun momento de apuro cando temos. Claro, agora que dispoñemos tamén de tipo de material como este que temos agora, o que temos é que cargarlos nos vehículos e movernos, temos que sacalo e volver a metelo así, desta maneira, co remolque, desde logo, que temos é moita máis facilidade para poder atender calquera emergencia que surxa, non? Este remolque foi adquirido polo Concello grazas a un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia. A Administración Autonómica fíxose cargo do custe de todo o material, que está valorado en 17.000 euros. Ter equipos como este, que lles permiten atender en mellor disposición calquera tipo de emerxencia, é de agradecer a colaboración da Xunta, como digo, e nós tamén a nosa colaboración para que estes equipamentos sigan aumentando dunha maneira digna e acorde coas necesidades que eles teñen e que eles mesmos nos demandan. Máis de 1 millón de euros que investimos este ano nas distintas agrupacións de Protección Civil da provincia de Pontevedra, ao que hai que sumar, ademais, todas as inversións que se han acometido polo GES e outro tipo xa de inversións máis importantes. Esta agrupación pontevedresa conta con máis de 900 voluntarios e no que vai de ano xa participaron en 115 operativos. Entre eles cabe destacar o gran traballo realizado a pasada fin de semana nas inundacións da rúa Padre Fernando Olmedo.